Bos días, grazas por estardes connosco e compartir este tempo de teatro. A seguir, imos representar a peza O Bufón do Rei, de Vicente Risco, un dos grandes escritores da literatura galega, pertencente ao grupo Nós. A obra foi escrita en 1926 e definida polo autor como un drama en 4 pasos. A linguaxe é moi elaborada, con moitas imaxes e figuras retóricas que por veces recordan a Shakespeare. Se estades atentos, podredes escoitar algunhas das verbas de amor máis intensas e apaixonadas escritas nunca no teatro galego. Nesta obra, fálasenos das dificultades nas que se atopan dous amantes para conquerir a súa felicidade. E ademais, a través do personaxe do Bufón, de como nos condiciona o nacemento nese intento de alcanzala. Moitas grazas. Bos días non se adeus, señor Bufón, senón imprudencia trobar o vosso lecer. Cuánta cortesía malgastades cun tolo, señor capitán. Cun tolo que adica sabencia o seu vagar. Parvo, son todo día. Por que non hei de ter uns instantes de siso? Cordes o desvoso dianteiro, minda amor. Compre que agora fagades o parvo un instante. Cordo parvo vos, parvo cordo eu. O capitán e o bufón diferenciase no emprego que lle dan as súas necesidades. Vos, señor capitán, consagradas de azor. Eu adico a miño rei, non hai outra distancia. O que me pasma é o vosso siso. Na corte, soamente falan asisadamente os bufóns, enda que todo cortesán ten a súa vea de tolo e a súa amiga de bufón. Se eu fose rei, non seríades o meu bufón, senón o meu físico ou o meu astrólogo. Coidei que esas dignidades eran para os que son parvos de certo. Señor Bufón, as vosas razóns son sempre burlas. Falo coa liberdade de que goza a loucura no pazo dos reis. Decote, con plancharse alto, para ser libre. Falan así os vosos libros? Pode. Nos meus libros, amestro eu o bo da miña mente, como a vos no parque, as as do vos azor. Chegar o meu azor a voar tan alto como a vosa mente. Ponde a miña monteira. Que libro é ese? Non é ninguna novela de amores. Non me importa. Escribiu uno o máxico origami e chamase Dos portentos naturais. Debe ser curioso en sino. É de moito proveito, e xa que vos movo o bezo, escoitad. Dio sabe origami que algunhas veces as enerxías escuras que están no fondal da natureza, as descoñecidas matres a que o sonado doutor Fausto foi buscar, realizan un esforzo máis poderoso do que adoitan facer. Un esforzo que engarabita a materia de tal xeito que obriga a tomar figuras extrañas anoxadas da orde natural das cousas creadas. Daquela, nacen os portentos ou monstros naturais. Hai na natureza moitas formas portentosas que levan a realidade preto do ensoño. Así os polvos, os sapos, os lagartos espiñentos de terras lonxanas, e cando aparecen, poñen medo aos homes, e non o queren creer, e comezan a negar. Negar poden negar, o que non poden é deixar de tremeren, cando alén se achega a eles e lles impón a súa evidencia coa reguizo e o estreitamento da gorxa e o agarratamento do pesadelo. Porque no pesadelo entramos nun mundo no que os pés nin as mans non serven para nada.
O corpo é materia bruta, inerte, pesada. Linda amor, non vos ensorberviedes da vosa fermosura. O corpo é o inimigo. Veni a morte que nos sello a dele. Señor Bufón, todo iso só é herexía e máis a burla temeraria. Iso toca as disciplinas satánicas e malditas. Ide logo tomar auga bendita, señor capitán. Non lle temos corpos nin os espíritos, e no intre estou zaibe de pecado. É certo, pois que o que ouvistes non se vos revelou o misterio. Se souberades o verdadeiro oficio dos portentos naturais, non habíades estar tan seguro de non tremer. Teño a miña fé e a miña espada, abonda para que non se achegue a mi momento. Que las vos defenda, señor capitán. Que Deus vos guarde, señor Bufón. Foise, nada leva a elo condenado. Por qué? Por qué nacería eu nun alto leito se non podo levar a lanza nin a espada? Sí, o monstro, o portento son eu. A crianza cativa, malpocada e fantasmal. Por que vin o mundo se eu non o pedín? E agora, xa aquí, son obrigada a escoller entre a vida ou a morte. Para el, todos os dons. Para el, a fermosura, a dita, a forza, a nobreza. Velaí ven, fermosa como un sol, como as roseiras floridas de rosas novas, como as flores recendentes na primavera. Velaí ven, coa bella alcaiota, noxenta como un verme que estivese rillando nas flores de rosas novas. Ela é a rosa triunfante do xardín do rei. Por min, todo pasa un arredizo de tristura, de medo, de vergonza, cada vez que a vexo. Aquí o sitio. Agora, deixaremos. Este querer pode máis camiño, Ortruda. En deixa máis, pensei ter tanta coraxe. Cegoume, linda amor. Dende que aquí chegou como cabaleiro errante e gañou aquel torneo. Cegoume, e por el dou no todo, e por el son valente. Pero hai unha cousa que me pon medo. O Bufón, ese o de menos. É un pobre tolo que está borracho todo o día. Cando o vosso esposo, e señor, non o fai beber, embebédano os homes de armas e os fidalgos de garda. Cando non, bebe cos criados na cociña. Non, non o sabes ben. Non viches os seus ollos fitarme cando pensan que non o ven. Reluce na escuridade, como os dos lobos. Din ademais que é moi sabido que non é o que pensan. Señora, eu demos de cote vos consellos. Grazas a min, o vosso querer é un segredo que ninguén sabe. Agás non os tres. De cote vos dixen que mirásedes ben polo vosso recato. E se facedes o que eu digo, ninguén sospeita, nin a sospeitar nada. Dos vellos a prudencia, e dos novos a coraxe. Guíese por min, vosa alteza, e non te ha de ir mal. E non pensedes no coitado do Bufón, que está na neve, como os outros. Ollade, quin d'amor ven aí. Eu vou. Raíña que reines, noite día, na miña memoria, no meu pensamento, na miña vontade. Cabaleiro de lanza invencible, que conqueriu nun día os corazóns de todo o reino e a alma da súa reiña. Que conqueriu coroa de rosas, máis pesada e punxente que a coroa de ouro dun rei. Que pon máis medo no meu corazón, de cote a tremer, que o traballo propio de reinar. Que pon máis medo na miña alma, que as ameazas dos inimigos que me chamáis de mí. Por que tanto recelo? Yolanda, eu amo-te, faltando a lealdade dos meus xuramentos. Lancelote mou como a ti. Eu amo-te agarrando sempre, longamente, anguriosamente, a dita que non chega. Así agardou, Amadís. Reina, eu amo-te dunha forma que tan só a morte poderá encher a cobiza do meu corazón. Dese xeito, amou Tristán. Angurioso estou como a Tristán, ansioso como a Amadís, e desleal como a Lancelote. Desleal. E non é fermoso amar dese xeito. Eu quero te querer así. Culpablemente, contra o meu deber, contra a miña conciencia, condenándome por causa túa. Sentir máis lei que a lei que te teño. Sentir máis fe que te xuro a ti, agora que te dou o meu anel. Por este anel que me das, polo noso amor, pola nosa fe xurada eternamente, dime, Yolanda, cando vai ser a hora en que me des o premio de tantos pesares, de tantas babas? Dime.
Mañá. Mañá? Mañá, o rei ten corte na vila. Xa sei, mas eu irei con él. Debutaremos alá 8 días. Mas, pola noite, o rei ha de ir á festa do concello. E ali, entre o rebulicio, aínda que non esteas, non se ha de catar. Montarás a cabalo, non é moito camiño, e estarás aquí antes das 12 da noite. Eu agárdote na terraza do xardín. As escaleiras están agardadas, mas ti agatuñarás pola muralla. Yolanda, e agora que importa xa o xuramento? E a honra? E as gauas? Que importa todo, cando hai amor? Abonda, linda amor, demorei mi xa moito, de ca mañá. Virás? Ainda que morrera despois. Deus te garde. Deus cho pague. Ti, maldito, coitado, escarabello sento, ti maldras, ti maldita cara. Vos, ia ser de vos de minxe. Moito claro, o meu consello que non os minas bien cadeiras. E máis, estou a vos, por cordo que non por todo. Pensei que non ide ser das vítimas deste xoio. Non podería, rei, seguir levando a palma e aproveito de ser un mejor. Pensade, señor, que a niña ganaría, a niña muller. Non, porque nin tens muller, nin podes ter. Que xe a querer a ti? Sempre desprecia a muller. Considerei a digna de querer. A muller é unha resta descarada. Non, cobarde e engañada. A muller vive os ocos sensos. Ten ollos, ouvido e tacto. Non ten ni olos ni corazón. Entretense con milagres, con sonhos. O rei e o seu bufón son cousas serias e máis paralelas. Os reis non deben amar. Para que quere o corazón un rei? O amor e o gozo para os simples mortais. Para o rei, os negocios do Estado. E para o bufón, lástima. Yolanda era un fermoso ornamento. Na corte, o máis do paz. Máis belo que a estatua que hai a man dereita do trono. Bo, peor sería que vos pillaran unha provincia. Ai, señor, el cantas veces tendes enganado a vosa muller, a la ver tantas que vegan a enreitarse, nas leitas esculpidas, cas cortinas de cacao. Se eu fora muller, había que casar cun rei e había de ser fiel ata a morte. Se Yolanda tivera alma de bufón, que decir, señor? Digo que mañá pola noite viremos da vila, ti, máis eu, soiños os dous, colleremos os 4 de máis fiado e pillaremos, e faréis os tipos. Vai! Alguén rebulir, preto. Aló, na porta do camiño de Ronda. Non pode ser, non vengo perigo por ese lado. Suaron unhas pasadas moi caladillas. Sería o aire nas árboles do parque. Quizáis os pasos da sentinela de garda. Ou as pisadas do señor Quintamón na area do cabello. Teño medo esta noite, Ortruda. Coido ver por todos lados ollos que me besullan. Pasas dunha fantasma invisible que anda atrás de min. Non o ves? Nada, miña raíña. Os axouses! Ilusión, señora! Arestora, o bufón dorme chispa no seu buraco. O rei está na vila. Ninguén sospeita. Non teñades medo. Eu vixarei as escaleiras do patio. Non me irá redar dos primeiros pasos. Non teñades medo. Ortruda, estou sen acougo. Xa sei que son vans temores, mas non me podo tranquilizar. Non me deixes de que aquel veña. Eu estou alá. Non me irá redar dos primeiros pasos. Ánimo. Yolanda. Guindamor. Yolanda, a lúa vístese de prata, miña raíña. Envólvete nun veo de noiva. Bota nos teus cabelos e que eles sexan a miña escada para chegar a ti. Guindamor. Que outra escada mellor para dormir a dita dos teus brazos? Mais non, que saquen as miñas mans e os meus pés e que eu mesmo mercadita coa miña dor. Guindamor. Yolanda. Ti toda estás por fin os meus brazos, o teu cabelo, os teus ollos, o teu bico, para facer os meus para sempre, para sempre, para sempre. Oh, Guindamor, ten coraxe de café. Lévame de aquí. Andemos a cocharnos moi lonxe, cos piratas das illas cubertas de brétema.
Eu teño moito medo aquí. Yolanda, agora tremes ti cando meu corazón está cheo de dita. Acaso non era dita a tua ledicia, condenarte nos meus brazos? Pois ben, eu amaría a morte nos teus. E se agora nos pillasen, se agora nos viñesen sorprender, o teu peito no meu peito, o teu bico no meu bico, e o noso amor eternizado pola morte, non sería o gran triunfo? Non sería a gran dita, Yolanda? Sí, guinda amor, mas fuxir lonxe, moi lonxe, acochar o noso amor e que fora só para nosos dous. Morrer, sí, mas morrer de dita, de ledicia, de gozo, ou do que fora tan grande o noso regalo, que xa non houbera cariño nin arrobamento para desfacelo. Sabes, guinda amor, o meu amor é xa así. Ai, se ti o sentires dese xeito, se o sentires así tamén. Yolanda, esta é a noite única, a noite suprema. A lúa bota arriba de nós os seus tendais, infundíndonos a súa fría e casta luz de prata. Sinto como lentas, como tremes, como teu corazón latexa, como dunha pomba ferida que estivese a morrer de amor. Mas, adivinho logo a miña loucura. O misterio de Lucre, esta deberá ser a verdadeira noite. Para Radio B, hasta el 13 de marzo. Alaba y todo, a cobra ponzoñosa, a cochada entre as roseiras, entre as flores recendentras, a salamántiga ponzoñosa, maldito, maldito bufón. Non che empezas a obedecer, xa sabes que eres un amigo de noche. Polo sigo polo non da tua cabeza, escóndeme de que non me descobre, porque eu irei, mais ir, vas ti mediante a que a ti te perdone, xa os sabes. Vete cuidado, e a saber, por si non sabes, que tamén eres un hombre de palabra. Mira, ven. Boas noites, señor capitán. Nos deu Deus. Ven aquí, señor capitán, os derradeira amiga, que vos ven facer compaña de ica mañá, que vos entregará nos brazos da morte. Deus polo padre, a vir a morte xa pola mañá? Compre non hacer así neste chollo, que fai o reino xo señor moito pesado. Cumprirase o bello costume. O verdugo mutilarávos e arrincarávos a pelexa do lombo. Logo, atarámos polos pés o rabo dun caballo salvaxe e levarámos de arrastro por un agro recén segado. Despois, que morto, que vivo, queimarán o vosso corpo nas brasas. As vosas cinzas botarán nos vostres. É xustiza, de todos son merecente, funde real e traidor ao meu rei. E profanador do seu leito. É certo, e merece a xustiza que han facer conmigo. Linda amor, toda a vosa vida foi de rosas, mas atrás das roseiras acóchanse as cobras ponzoñosas e ás veces as cobras mortas. Agora, coa morte diante, o misterio vais a mosar. Linda amor, toda a vosa vida foi de rosas, outro que nicín como a vos, e hai tempo que tiño esquecido. Eu fun que vos perdeu como agora vos perdeu a vos, linda amor. Eu fun, linda amor, que vos descubriu, que vos perseguiu, que asexou noite tras día atrás de vos, atrás de Yolanda, para vos pillar no alto. Eu fun que levou o rei da man para que vos botara a ponta de ferro. Guinda amor, toda a vosa vida foi de rosas, mas eu, o bufón, o monstro, o portento, eu fun o vencedor. Xa o sei, simple bufón, xa o sei, e perdónvos para que Deus me perdoe a min. Perdoadesme. Eu son quem precisa perdón. Non haberá perdón para vos. Perdón da xustiza non. Eu quero somentes que Deus me perdoe a min. Vim aquí, pobre cabaleiro errante, sen máis saber co meu caballo e as miñas armas. Vencín nun famoso torneo, e a xente aclamoume as mancheas. Sentoume na taba onde a ele. Fiou-me a súa garda e a súa seguranza, e eu pagueille con felonía e traidón. Fun máis felón que Xudas, e merezo a morte infame. A punición, segundo velho costume, vos, señor bufón, fustes un leal amigo do rei e cumpristes como bon vasalo. Fostes traidor como Xudas, mas agora falades como a cabaleiro. O querer cebou-me a conciencia e pequei. Agora, pola misericordia de Deus, vexo ben meu erro.
Solamente pido a nuestro Señor que tenga en cuenta la muerte espantosa que voy a llevar para me dar o perdón de mi inmensa culpa. Mas, guinda amor, perdóname a mí. Mira que no te entregué por lealtad al rey, sino por odio, por envesa, por vingar, por me vingares de ser esquizo hermoso y fuerte de sonados feitos. Fue por eso, guinda amor, no me condenes. No otro tiempo, asombréme de tu siso y la tua sabedes. Ahora solamente tengo compasión por ti. A tu mano, guinda amor, a tu mano en prueba de perdón mi esquecimiento. Aquí ates. Gracias, guinda amor. Ahora, ¿puedo pregarte una mercedes? Toda mi vida, si quieres. Aquí, tes este anel, deu-me Yolanda en prueba de nuestro amor traizo ello. Ahora, todo fino. Lévalo. Se cadra o no te lo mamán, póneme en ruin trance diante del rey. Ti puedes hacer que vuelva onda él. Para ti, todas las puertas están abiertas. O carcereiro es de tu devoción. E deixará de salir de aquí como un traje. E o rey, ten puesta en ti toda fianza. Fallo tu pobre amigo Guindamor este derradeiro servicio. Voy a elevar. Adeus, Guindamor. Adeus para siempre. Mal bocadiña, él está doente, ¿no? Sí. De cruzada no leito, no fai más que chorar. O señor Guindamor entró que es non da fala, deitouse na palla non regula. ¡Qué noite! El asa da sorte que lle agarda o señor Guindamor. Sospeita, mas o camino arrepía e non sabemos que lle agarda ela. E máis a min. Será outra vez. ¿Quién será? Vou ver. O bufón quere ver a raíña, señor Ortruda, ¿qué lle digo? ¡O maldito! Di que trae un mensaje secreto al señor Guindamor. Da igual, a señora Yolanda no debe verlo. Es más... No me atrevo a decirlo. Si fuera cosa que viniera bien, siendo cosa de él. Es cierto, voy. A señora Yolanda no quiere verlo. Di que lo recibe él y de decirlo. Él quería hablar con ella, mas vou ver. ¿Qué vienes buscar aquí? Compre que eu fale con a raíña. A señora Yolanda non falará convosco. Vai a mensaje suscrito do señor Guindamor. A señora Yolanda di que me diades a min esa mensaxe. Mas eu non a podo dar máis que a eles. Senado, estaremos un pouco. Sentádenos aquí, nas canas. A miña vez. E citádeme ver. Así. A señora Ortruda ten xa moitos anos. Ten visto nacer moitos reis e morrer moitos bufóns. Sabe unha chea de historias bellas que outros teñen xa esquecido. Sabe todas as parentelas, as bodas, as herdanzas, os feudos, os brasóns, os motes e as divisas de 4 ou 5 reinos. Sempre proveitoso falar con quen tanto sabe, señor bufón. Está satisfeito da túa obra, duque de Kerganot? Tes medo, duque de Kerganot? Por que me dades ese nome? É o teu. Sí, galeado de Kerganot, mas por que sabes ti? O bello duque Lisuarte de Kerganot tivo 2 fillos, Galeado e Tintallín. O primeiro era doente, xorobado, trenco, torto para un lado, feo, nin podía montar na cabalo como as homes, nin podía coas armas, nin podía manexar a lanza nin a espada. Tal era o herdeiro de Kerganot, un duque que na súa vida sería cabaleiro. Naquela, o bello Lisuarte maquinou o modo de facerse o herdeiro a Tintallín. Tintallín era fermoso como un buxo, e deprendeu que daba gloria todas as artes da cabalería. O seu corazón era tamén nobre e xeneroso. Inda eran os dous rapaces de 12 ou 13 anos e Tintallil era xa un perfecto escudeiro, na mentres que Galeao era xa sabedor de todas as malas artes. Cheirou Galeao do que o seu pai se propuña, e unha noite, achándose fora a Lisuarte e axudado de 2 servidores, deulle Tintallil un bebedizo e vendeulle uns títeres que pasaban por Kerganot. Lisuarte, cando voltou o xogo que pasara, maldiciu e deserdou a Galeao e botouno da casa. Lisuarte morreu dali un pouco de pena. Galeao, baixando e baixando, chegou a ser bufón do rei. Non é certo o que eu digo. Mas agora, Galeao, vouche contar o que ti non sabes. Escoita, os títeres que mercaron a Tintallil de Kerganot, vendido por ti, seu irmán, correron moita terra e visitaron moitos reinos. Co bebedizo que ti lle deras, Tintallil esquecera o seu nome e a súa terra e a súa xente, mas non esquecer as artes da cabalería. Era tan fermoso que un fidalgo estranxeiro que non tiña fillos mercoulle os títeres por moitas moedas de ouro e tivo como a seu fillo e fixo armar cabaleiro. Guindamor, chamadas de Guindamor.
Aquí chamábanlle Guindamor, mas o seu verdadeiro nome era Tintallil de Kerganoa. Era meu irmán. Era teu irmán. Xa o sabes, Galeao, podes te recrear na túa obra. Xa sei, Ortuga, non quero que me contes máis. Fun un malvado, fun un traidor a todos os sentimentos dos homes, mas, sen eu tan sequera un home Ortruda... Nací nun alto leito, vexo arrastrado con as bestas. Con as bestas ponzoñosas. Con a besta ponzoñosa, mas agora Ortruda, agora el perdeu-me. Deu-me un anel que lle dera Yolanda para que lle volvera, e aquí lle veño traer. Correndo risco de correio saiba, e me mande tamén matar. O gallá, aquí traio o negro, deixadme cumprir a súa verdadeira vontade. Preguntareille. Ortruda, saca de llover este hombre. E agora que se marche. Como me llorando, é un niño aquí, con mi dos y peor atentivo, a cumplir a verdadeira vontade que vai volver por vos. Nada vos debo, despertado junto a la vida para que agora me piran as vosas andrases. Reino Yolanda, o duque da leal de Terranón, amou-vos como ningún outro pode andar neste mundo. De feo, pune a medo mirando, que era o bufón do reino. Mas, outra aventurella o triunfou no vosso querer, e o bufón vingouse. Mañá, o cadáver martirizado de Guindamor queimará o lume das brasas, e as súas cintas irán a Cerqueira. Entre os vos, e llevando, moveredes dunha estraña doenta con aquí un día con vos. Vos, Ortruda, moveredes esmola pola rúa da marina, polos carreiros e nas portas das iglesias. A bufé, que a vinganza digna dun Kergano. Goló, goló! ¿Qué queda? Coge este maldito, levado todo para baixo.